Esta fin de semana repetíanse os xa tristemente habituais actos vandálicos no Paseo de Abruñeiras en Noia, que se saldaron con varias luminarias rotas e mobiliario urbano queimado. Sen embargo, desta volta a colaboración veciñal permitiu identificar a 5 menores que fuxían tras prender lume a varios contedores. Esta fin de semana, ca labor de notificación por parte de algún policía local de paisano, máis a colaboración da Garda Civil e tamén a colaboración veciñal, porque hai que recoñecer que os veciños están concienciados e sensibilizados con este tema, están tamén avisando tanto a policía como a Garda Civil cando detectan algunha situación anómala. En base a eso, conseguiu identificarse a 5 menores de idade, 5 menores que, digamos, enténdese que teñen responsabilidade na queima de contenedores que tivo lugar este fin de semana, pero que enténdese tamén que teñen responsabilidade noutros actos vandálicos que foron realizados anteriormente polo modus operandi, pola forma de actuar e demais. Garda Civil e Policía Local iniciaron as oportunas pescudas para determinar se efectivamente se trata dos mesmos autores que en episodios anteriores de vandalismo acontecidos nesta zona. Dado que son menores, a responsabilidade de resarcir os danos causados á Administración recaerá sobre os pais, cos que o alcalde agarda ter unha próxima reunión. Hemos previsto facer unha reunión cos pais deses menores, explicarlle as consecuencias deses danos, responsabilizalos e facerlle ver o deterioro que supón ese tipo de comportamento. Evidentemente que evidente que os xóvenes deben divertirse, pero deben divertirse sin facer esas tropelías. Ademais de aboar a factura dos danos ocasionados, dende o Concello apostan pola realización de traballos sociais en favor da comunidade para concienciar aos mozos da necesidade de respetar o patrimonio público. A min gustaríame, se se pudera levar a cabo determinados traballos para traballos sociais en beneficio da comunidade, para que se avergonzasen dese tipo de comportamento e para que viran que non é gratuito facer este tipo de prácticas, pois nos gustaría poder leválo a cabo.